privatización e corrupción. A privatización e corrupción. A privatización e corrupción. O retraso da adxudicación do hospital e o retraso da construción deste novo hospital, que é unha infraestructura tremendamente necesaria para a área sanitaria de Vigo, non pode justificar que se faga con un modelo de xestión e de financiación que o que está facendo é abrir a porta á privatización. Con este novo modelo se privatiza e se perden os valores fundamentais da sanidade pública. Se perden os valores da sanidade pública e se cambian por os valores da empresa privada. O que entra a xogar aquí agora é a economía de mercado. A economía de mercado que vai a ser quen decide como se vai organizar a sanidade na nosa área sanitaria. Xa a área sanitaria de Vigo fora banco de probas para outros elementos de privatización, como fora Medtec, ou como é e sigue sendo a adxudicación dun concerto singular para a Povisa de unha área sanitaria da nosa poboación. Todo eso se mantén e agora a Xunta dá un paso máis e quere establecer en Vigo un hospital que vai a ter xestión privada no ámbito do non sanitario, do que eles chaman non sanitario, pero que vai a afectar o 100% da sanidade pública de Vigo.